Aquí comeza a Gabela do Guillade, un espacio do Instituto de Estudios Miñoranos. Era o último día de agosto cando un puñal de seo paralizou o noso corazón. Unha tempraneira chamada telefónica nos anunciaba que Nano Cambeiro decidira partir para sempre deste val, o miñor que foi a súa principal razón de existir dende que escollera instalarse entre nós. Fora un dos principais impulsores da creación do Instituto de Estudios Miñoranos. Con el compartimos moitas horas, múltiples proxectos que concebidos dende o IEM saíron á luz pública ao encontro dos miñoranos neste ano. Pero a figura de Nano Cambeiro ten unha dimensión transversal, que sempre aparecía para artellar canta iniciativa xurdise no Val Miñor e que tivese unha certa proxección de futuro. Por iso, este programa especial da Gabela do Guillade imos apagar as nosas voces habitual de cultura para deternos nunha dimensión máis humana, no pouso que Nano nos deixa. Non estamos sós, estamos rodeados de amigos de Nano, que nos achegou el hasta aquí, hasta os estudios Onda Cero do Val Miñor. Xentes do Val Miñor e de fora do Val Miñor. E máis, nin siquiera podemos acoller a todas aquelas persoas que querían estar presentes, e ben que o lamentamos. En primer lugar, imos recoller a testimuña de alguén que dende moi neno compartiu vivencias co seu amigo, e que tamén acabaría por afincarse no Val Miñor, Manolo Lado. A miña relación con Nano remóntase a nosa común adolescencia na terra natal de Brens, C, na Coruña, compartindo camiñatas polo mítico Monte Pindo, coa súa mochila, a pipa e o té con limón, cando aínda non sabíamos o que era o sendeirismo, compartindo actividades culturais no Teleclub Eiriños da Ría de Brens, impulsando unha cultura alternativa oficial, compartindo militancia política no Partido Socialista Galego do final da ditadura e comenzos da democracia, compartindo o noso progresismo e o compromiso social nas loitas dos veciños, compromiso que nunca abandonou a pesares da súa atitude crítica coas organizacións políticas, compartindo reunións para a formación do sindicato agrario, compartindo información para revistas progres do momento ou compartindo as romarías e festas populares. Lembro a ese Nano inquedo, lendo os filósofos orientais, amante do pacifismo, sempre crítico, idealista, irónico, nada acomodaticio e ás veces pouco práctico. Nunca se datou a un traballo convencional. Neses anos difíciles da adolescencia se deixaba querer. É por iso que nunca lle faltaron amigos. Precisamente nestes días fixeron unha homenaxe en Mondoñedo. Logo de anos de busca, iniciando estudios de náutica e filosofía, atopouse como correspondente de La Voz de Galicia en C, e aquilo enganchouno no periodismo para sempre. Era esta unha actividade que require o contacto social que el necesitaba, coñecer xente, coñecer experiencias. Anos máis tarde, reencontro o amigo de sempre polas torres do Val Miñor, cheo de proxectos máis ou menos realistas pero necesarios, disposto sempre a botar unha man sen pedir nada a cambio, sesa para un congreso de mediciña, para a Asociación de Nais e Pais, para as comunidades de montes ou para o Instituto de Estudios Miñoranos. Solidario e desinteresado, e non é un tópico, os que o coñecichedes sabédelo ben. Como veciño, porta con porta, intachable. Como amigo, non deixou nunca de aportar o seu afecto. Nano Cambeiro, amigo sempre. Quizá, como decía Manolo, Nano foi por riba de todo un periodista soñador, e o periódico mensual O Miñor, que tanto botamos en falta agora, non? Foi unha das súas obras, por iso non resultan nada extrañas neste programa voces como a de Carlos Punzón, redactor xefe da Voz de Galicia. Hace poco más de 2 meses reflexionaba con Nano acerca de la muerte, de la sensación que dejan los amigos, de la incompresión que produce por donde pasa, de la extrañeza de referirse a alguien para siempre en pasado. Y es que a los dos se nos acaba de morir un amigo, Javier Prado, cuya desaparición turbó, entristeció e hirió a ambos. Me veo ahora en las mismas que hace poco más de 2 meses, con las mismas preguntas, con los mismos lamentos, pero ahora sin Nano. Ya no podremos tener esa comida planeada, ya no volveremos a hablar de lo divino y de lo humano, pero sin creer, ahora, sin Nano, es cuando más posible me parece que después del suspiro final haya otra versión, una segunda parte. Y no lo pienso por ninguna revelación, ni como respuesta ante la muerte. Lo creo porque Nano es de esos amigos a los que siempre vuelves a ver, de los que siempre vuelven a aparecer, de los que tienen un momento del mismo destino que el de uno. Los caminos que ambos seguimos tomaron ángulos muy diferentes después de trabajar juntos, pero con el tiempo siempre volví a encontrarme a Nano, con su compromiso, con su voluntad, con sus proyectos. Por eso ya no puedo asegurar que los suspiros terrenales sean los únicos que acompañan nuestro devenir. Si hay algo después, me encontraré con Nano, seguro, siempre ha sido así, y con él estará Javier Prado. En Iago Martínez consúgase a condición de redactor do Xornal Atlántico Diario e tamén a de ser un estreito colaborador de Nano na última etapa do Miñor.
O falecemento de Nano Cambeiro foi un revés inesperado. Un feito desgraciado que me convoca agora para zugar unhas verbas no seu recordo. Agora que un é aínda demasiado novo para moitas cousas. Por exemplo, para a vida. Esa materia nunca superada que levamos unha e outra vez para a convocatoria de setembro. E para ese difuso oficio que é o xornalismo. Unha manía enfermiza empeñada en tornar transparente o que de por sí é escura arte de gobernar, aínda en democracia. Esta profesión exixe tomar posición na balanza que se disputan gobernantes e gobernados, e confire tamén a capacidade de facer existir ou silenciar este ou aquel acontecemento, estes ou aqueles intereses. Hainos que escollen o beneficio rápido e tamén efémero, pero afortunadamente hai quen prefire a gloria cotiado o recoñecemento do igual. O miñor, aquela cabeceira ilusionante que Nano Cambeiro dirixiu, viña a traballar precisamente nesta dirección. Así, Nano Cambeiro, fidel ao seu carácter obstinado e desinteresado, colocouse sempre e deliberadamente na parte dos gobernados, e quizáis por iso fixo do xornalismo local algo máis que un oficio, trocando en vocación, en compromiso coa realidade máis próxima. Cambeiro non quixo comprometerse cos poderes locais, sabedor por puro instinto da falsidade que tingue toda connivencia co gobernante. E a bo fe que o miñor, cabeza visible dun proxecto xornalístico máis amplo que Nano edificou no territorio da ilusión, tería cadado éxito na difícil tarefa de sobrevivir, pero a costa de traizoar os principios. E de principios sabía Cambeiro. Recordar o finado é sempre unha escolla, doblemente difícil, case un acto de prestidixitación no caso de Nano, porque Cambeiro tivo dúas carreiras, a visible, na que algúns tivemos a oportunidade de participar moi pouco, como aprendedores, noble oficio case que non practicado hoxe en día, e aquel mesmo foi escribindo as costas do mundo, que é a que dá a medida exacta dos soños. A continuación será Xulio Ríos, director do Instituto Galego de Análise e Documentación Internacional, que nos achegue a súa reflexión. Pois para min hai dous rasgos en Nano que coido definen e marcan a súa personalidade, non? Dunha banda a humanidade e doutra a profesionalidade. E foi quen de establecer un nexo fluido e operativo, cousa sempre difícil, entre ambas as dúas cualidades. En primeiro lugar, era capaz de ser amigo, sempre cordial, sempre disposto, creador de conversa, coa lucidez suficiente para pasar con pés de lá sobre a adversidade e sobre as miserias do presente, tanto individuais como colectivas, propias ou alleas, sempre capaz de imaginar proxectos e iniciativas comprometidas cos demais, de servicios demais. Era, o meu modo de ver, unha persoa esencialmente xenerosa, non? Probablemente esa humanidade, esa xenerosidade explica tamén no ámbito profesional a súa paixón pola entrevista e por todo o que tiña que ver co xénero local. E digo isto non nun sentido limitador, pois comprendía a perfección, por exemplo, o tipo de traballo que facemos no IGADI e favoreceu sempre a súa difusión. Pero non imperaba o valor da proximidade, sempre disposto a darlle a volta aquela frase do sempre cáustico Chesterton, cando afirmaba a propósito do periodismo que consistía en gran parte en dicir Lord Jones morreu a xente que non tiña a menor idea de que Lord Jones existía. Pois ben, Nano, con esa familiaridade, con ese interés insaciable por facer emerxer identidades e problemas, por descubrir ese mundo local tantas veces ignorado polos máis próximos, desnortaba a Chesterton e facíanos existir un pouco a todos para todos. Bueno, María Antonia Iglesias, colaboradora do País, tamén está no programa Hoy por Hoy de Iñaki Gabilondo, de Telecinco, de tantos medios de comunicación, e quen ten agora a palabra. Se me amontonan las imágenes y los sentimientos, Nano, ahora que quiero escribir en este folio en blanco. Qué miedo me han dado siempre los folios en blanco. Mi memoria de ti. Y lo primero que recuerdo vivamente es que todo comenzó como al final. Por tu sonrisa, por tu mirada, por tu cálida voz que me hicieron intuirte como gente de bien, gente de paz interior, de equilibrio y bondad. Yo era una periodista de Madrid que buscaba, como siempre, el descanso del verano en la belleza de tu Valmiñor, y que ahora, te lo confieso, estaba casi de vuelta de casi todo. Tú no. Tú creías en todo, en todos. Eras la expresión más conmovedora y auténtica de la esperanza en las ideas de la justicia, de la solidaridad, de la libertad. Palabras grandes y vacías tantas veces que en tu boca, pero sobre todo en tu vida, tenían una dimensión real y concreta, pegadas a la raíz de los problemas más próximos. Creador de sueños, soñador de realidades hermosas, infatigable luchador por las causas más difíciles,
Qué rara capacidad la tuya para poner el dedo en la llaga. Qué batalla tan grande y tan heroica librabas cada día contra la apatía y el individualismo que se nos come a los gallegos y mantiene en la postración nuestra tierra. Cuando nos dijimos adiós la primera vez, después de haber compartido unas cuantas cenas y algunas charlas, recuerdo que sentí tu calor y mi desasosiego. Pensé, bien lo sabe Dios, que te me ibas a quedar en mi amigo del verano, como ocurre tantas veces cuando alguien conoce a alguien en un lugar de paso. Para mi suerte y mi alegría no fue así. Nos seguimos llamando durante aquel primer invierno de nuestra amistad, y yo recuerdo que me sonaba tu voz tan cercana y acogedora como lo habían sido nuestras charlas de verano, y que cada vez que mi hija Ana, que tanto te ha querido, me anunciaba tu llamada, yo corría al teléfono. «Hombre, Nano, ¿qué tal te va la vida?» Y tú me decías, «Pues la vida bien, no me quejo. Mira, tengo un proyecto, a ver qué te parece». Y hablábamos, que charlar contigo era para mí algo placentero y alentador. Al colgar el teléfono sentía en mi ánimo tu aliento, y mi oficio de periodista hastiada y escéptica volvía a tener sentido, como cuando empezaba a trabajar y a creer en todas las cosas en las que tú has creído toda tu vida, hasta la última noche en la que hablamos por teléfono antes de entrar en el quirófano. Me decías aquella noche de nuestra última charla, «A ver si me pongo bien y hacemos una ceniña y arreglamos el mundo y parte del extranjero». Yo sentí que tenías miedo y me preguntaba interiormente por qué, que yo pensaba ya en el menú de aquella cena como iba a ser, decíamos los dos a la vuelta de unos días. Luego habían venido otros veranos y nos creció la fraternidad y las sintonías del corazón y del espíritu, y al calor de tu amistad y de tus firmes convicciones, de tu coherencia sin trampas, se me fueron derritiendo las conchas de mi escepticismo de vuelta de la vida y de las cosas. Tú reavivaste en mí la llama del idealismo. Tú me convenciste de nuevo de que merece la pena luchar todavía por todas las causas que afrentan a todos los parias de la tierra. Y ahora, cada vez que denuncio la afrenta que sufren los inmigrantes, por ejemplo, recuerdo aquellas reflexiones y aquellas charlas. Hoy quiero que sepas que mi nueva rebeldía de mis 56 años a ti te la debo, Nano. La vida, pues no me puedo quejar. Esta fue, sin embargo, tu lección más hermosa, tu herencia más preciada. La serenidad y la paz con la que afrontabas tu vida, tan dura y tan difícil de los últimos años, la maldita fiebre, aquel terrible accidente, tu debilidad extrema que nos angustiaba a todos los que te queríamos. Cada año de estos últimos años te veía luchar por la vida, contra tu muerte, contra el único antídoto que conocías, la esperanza, la paciente llor, aquella conformidad mansa que me desconcertaba, que me enfrentaba sin respuesta al misterio de tu bondad, que era la verdadera naturaleza de tu alma hermosa. Cada año fue creciendo mi admiración y mi respeto por tu vida. Igual que ahora, cada día siento tu muerte no como una pérdida, sino como una carencia que me hace daño cada vez que la pienso. Como dice mi hija Ana, yo también quería haberte querido más. Nano, amigo, Dios te guarde. No sé en qué mirada, en cuál verdad, podré apoyar ahora tus verdades que ya son las mías. Intentaré buscar la luz en la luz de tu Valmiñor. Hai persoas como Nano Cambeiro que nacen para o encontro, para o diálogo, para a amistade, para o respeto cara a todos por riba das súas propias creencias. Persoas de distintas opcións políticas como, por exemplo, José Luis Mosquera, concelleiro de Cultura do Concello de Gondomar, abre unha quenda de representantes políticos. Aquí comeza a Gabela do Guillade, un espacio do Instituto de Estudios Miñoranos. Como todos os xoves, dende hai un ano, bo día aos seguidores da Gabela do Guillade e aos seus componentes, Juan González. Hola, bo día, Carlos. María Xosé González. Hola, que tal? E Lino Pellitero. Hola, Carlos. O tempo vaixe, esfúmase, sen que nos decatemos, e xa vai para un ano que andamos nestas lerias da Gabela. Un ano no que, dende o Instituto de Estudios Miñoranos, seguramente, con máis vontade que acerto, pretendíamos achegarlle a vostedes uns minutos semanais sobre as cousas da cultura e do Valmiñor. A vontade non nos faltou, o acerto vostedes dirán. En todo caso, si os as ointes o desexan, serían ben recibidas aquelas suxestións que nos quixeran facer
sobre os contidos do programa, os temas de máis interese ou ben aqueles que deberíamos introducir. Houbo quen xa o fixo ao longo deste ano, case sempre demandando información sobre algún nome que María Xosé foi respondendo no seu recuncho. Agora gustaríanos coñecer a súa opinión sobre o programa ou calquer aspecto que consideren. Se teñen uns minutiños, e así o desexan, poden deixar os seus pareceres chamando ao teléfono de Onda Cero Valmiñor 986 38 50 28 ou 986 38 50 29, ou ben no correo electrónico iemiñoranos@hotmail.com, iemiñoranos todo xunto e con NH en vez de ñ. No día de hoxe imos falar de libros, e seguro que unha das persoas coas que mellor podemos falar sobre libros é co noso convidado de hoxe. Hai máis ou menos 2 décadas puxo en marcha unha iniciativa na que poucos crían e que co tempo converteuse nunha das principais editoras do país. Edicións Xerais puxolle de nome. Durante algún tempo foise director xeral do libro da Xunta de Galicia, aínda que non durou moito aquela experiencia na administración pública. Non imos falar destas etapas que ben merecerían, dende logo, unha gabela especial, senón dunha iniciativa nova do noso convidado de hoxe, amante dos libros, dos novos e dos vellos, do seu país, que tamén é o noso, e da súa lingua, que tamén é a lingua desta gabela. Imos, pois, conversar uns minutiños con Xulián Maure, miñorano de veciñanza, director do IES Valmiñor de Nigrán. A súa opinión é imprescindible para coñecer algo do mundo editorial galego nas 2 ou 3 últimas décadas. Bo día, Xulián. Hola, bo día. Bueno, falábamos dunha nova iniciativa impulsada pola Asociación Galega de Traductores e dirixida por ti. En que consiste? Como naceu? Que pretende? Ben, a biblioteca virtual que lle chamamos Vivir, collendo as 2 sílabas das 2 palabras, biblioteca virtual, por eso vivir con B a primeira e a segunda con V, pois é unha biblioteca que intenta suplir as deficiencias do mundo editorial que hai hoxe en Galicia. Vivir quere traducir toda a literatura, bueno, non toda, moita literatura universal ao galego. Como os editores non teñen medios económicos para facer eso, porque hai que darse conta que aínda que estamos normalizando o uso da nosa lingua, calquera libro que aparece nun quiosco en castelán pois pertence a unha publicación, a unha edición a mellor de 20.000 exemplares, e os editores galegos pois sacan 2.000 exemplares. Entón é moi difícil que hoxe por hoxe, tal como están as cousas, poida competir o libro castelán e o libro galego. E entón, usando as novas tecnoloxías, démonos conta de que poderíamos meter en todas as casas, en todos os institutos, ali onde houvese un ordenador, poderíamos meter os textos gratuitos de aquelas obras que fóramos capaces de traducir da literatura universal. Poderíamos coller outro tipo de obras, pero parécenos que a literatura universal é a que peor tratada está en galego, dado que todo o mundo accedeu a ela en castelán. Ferrín, Casares ou calquera escritor dos que hoxe teñen sona aquí en Galicia e que escriben moi ben, eles leron os clásicos da literatura mundial en castelán. Moita mellor literatura farían se tivesen leído en galego, e as súas obras serían máis galegas e máis universales. Entón, esa é a razón de por que a Asociación de Traductores, a que eu pertenzo pois, desde a súa fundación, quere facer un esforzo para que a literatura universal se poida ler en galego, e sobre todo nos institutos, dado que agora nos institutos desde o ano pasado hai unha asignatura nova que se chama así Literatura Universal. Entón habería o perigo de que como se vai dar esa asignatura en galego se non hai textos en galego. Se os textos hai que lelos en castelán ou en francés ou en inglés. Sería bo que todo o galego puidese ler en francés a Voltaire ou a calquer outro escritor francés en inglés ou así. Pero dado que non é posible ter a estos niveles lectores en todas as linguas, o normal é que unha lingua de cultura como o galego
poida ter na súa propia lingua, o sea, no textos de literatura universal. Mira, e esta biblioteca virtual, ¿no?, que ti dirixes, quen forma parte do equipo que colabora contigo, ¿no? Creo que te cortei un pouquiño. No, está ben, aquí podemos cortar. No, está ben que preguntes quen está aquí. E a verdade é que é unha desas obras que pertencen ás iniciativas privadas. O sea, somos unha asociación, pero unha asociación que tivo, e así consta nos estatutos, como finalidade fundamental promover as traducións de literatura ou de ciencia ou de calquera cousa o galego. O sea, porque había moi poucas traducións e ainda hoxe hai moi poucas. Levamos desde o ano 84, pero apenas fixemos casi que nada. O sea, bueno, algunhas cosas fixemos. Por exemplo, todos os meses hai o correo da UNESCO traducido ao galego, así como está traducido ao alemán, ao francés, ao inglés, a moitas linguas, tamén está traducido ao galego e está traducido por nós. Entón, esta asociación somos 100 e pico, pero realmente os que andamos todos os días ou de cando en cando traballando somos 20 e tantos. O sea, somos poucos é comprensible, porque é un traballo a maiores. O sea, nós empezamos unha asociación de traductores sin ser profesionalmente traductores. Somos profesores, outros son abogados, outros son pois distintas profesións, fundamentalmente profesores. Entón agora empeza a ver a carreira de traducción aquí e empezan a ver a querer meterse dentro da nosa asociación os alumnos que rematan a carreira. Pero encontramos cunha dificultad, é que os obxectivos deles son profesionales son un pouco distintos dos nosos. O sea, nós o que queremos é que existan moitos textos en galego e regalamos tempo. Eles, como son profesionales, non poden regalar nada, teñen que cobrar. O sea, a mellor necesitan facer outra asociación profesional de traductores galegos que sería interesantísimo. Porque así eles terían os seus obxectivos ben cumpridos ou ben defendidos e nós seguiríamos así un pouco os nosos. Entón, quen está aí? Pois mira, está, por exemplo, Valentín Arias, que é un dos traductores do que fixe máis traducións en Galicia. O sea, moitísimos libros de todo tipo están traducidos por Valentín Arias. Foi o primeiro presidente da asociación e sigue traballando agora pois como normalizador, o sea, como revisor dos textos que aparecen en internet, en vivir.com. Tamén está, coa mesma función tamén de Valentín, Antón Palacio, que é profesor da universidade, e entonces tamén pois, algúns textos que levan a supervisión del. Está Álvarez Lugrís, que tamén é profesor da Universidade de Vigo e é secretario da Asociación de Traductores e é tamén secretario da Biblioteca. O sea, el, cando algún traductor quere facer unha traducción nova, ten que falar primeiro con el, non vai ser que xa estea outro traballando na mesma, non? Entonces, para non duplicar os esforzos, pois el é o secretario. Despois está un técnico en informática que é Xosé Luís Palmou, que é profesor tamén de un instituto e é o que, pois eso, coloca as páxinas e así, é o técnico informático. O certo é que a nosa, ao mellor xa me meto en algo que iba a preguntar, pero a nosa páxina é casi é austerísima, franciscana e funcional, non ten un dibuixo para nada, o sea que ali hai solo letra. O sea, quen entra ali non vai ter nada que chamar, nada. Temos que facela máis bonita. Como ben dixeche, sí que te adentrache na seguinte pregunta un pouco, porque queríamos preguntarte un pouco as características técnicas da páxina. O sea que, se queres explicar algo máis, podes facelo, non? Pero tamén queríamos saber un pouco como pode ser empregada esa páxina polos ointes, non? Como se pode acceder a ela, sobre todo todas estas cuestións que son ignoradas polos leigos en internet, non? Ben, pois, sí, creo que é fácil explicarlo. O sea, calquera que entre en internet, o sea, que teña entrado en internet, pois, en vez de poñer o enderezo que puxo, pon
V doble 3 veces, vivir, a primeira con B e a segunda con V.com, e ali aparecemos nós. O sea, non tarda casi que nada, aparece a páxina. E entón, ali hai un menú, hai unha pequena información, e xa un pode pasar a unha lista de obras que está organizada ben por autores ou ben por páxinas. E entón, pois... Na lista, por exemplo, está Balzac, Boccaccio, Diderot, Flaubert, e moitísima xente, non? Rilke, Voltaire, Zola... Nos queremos que cada día haya máis xente. Máis xente. Sí. Eu vou empezar unha obra... Pero tedes pensado a introducir máis que esta lista que temos? Hai algunhas novedades que van a aparecer pronto? Ben, nos queríamos ter un ritmo que é moi difícil conseguir. Pensade que o ano pasado en toda Galicia non se traduciron máis que 89 obras. O sea, o ano 2000, 89 obras. Pero aí consideranse como traducción os catálogos, por exemplo, que fan nas exposicións en Santiago, que aparece unha versión en inglés, en castelán e tal, todo eso consideranse traduccións. O sea, a obra galega considerase traducción porque a mellor quen redactou aquel catálogo redactou nun francés ou redactou nun castelán, ¿no? Entón, hai moitísimas obras que non nos parece unha traducción, porque é información pois que sei, académica ou información administrativa e consta oficialmente como unha traducción, e o ano pasado houbo en total 89. O ano que máis houbo, creo que non sei se foi no 93, que chegou a 139 obras traducidas. E tamén obras que algunhas son pequerrichiñas de 20 páxinas de contos de nenos. Consideran eso tamén como unha traducción. Claro, aí tamén pode estar pois o Fausto de Goethe, non? Que son centos de páxinas, pero conta por unha. O sea, a veces eu teño feito algún traballo onde contabilizaba páxinas, non obras, sino 17.000 páxinas traducidas. Ben, pois nós queríamos ter un ritmo de 50 obras cada ano. Vivir leva... Obras. Bueno, obras tamén... obras curtas, porque o certo é que non é cómodo ler unha obra en internet, claro. Si ten, ahora vou explicar como se fai, o sea, si ten 300 páxinas, quen se pon a imprimir 300 folios e despois ler os folios, o sea, todo o mundo prefire mercar o libro, pero que pasa que as nosas obras aínda non son libro, aínda non se fixo o libro. Estamos estudiando a maneira de que poidan sair pola impresora, de maneira que se poidan plegar e encuadernar. Non, encuadernar, levar ao encuadernador que faga o libro. O sea, que veñan as páxinas feitas así en cuadernillos, de maneira que, bueno, pois un señor paga a encuadernación pois 700 pesetas, como o texto é gratis, pois pode ter. De feito, eu no instituto cos meus alumnos usei moitas das obras que están ali, e facíamos pois un cadernillo pequeno de 16 páxinas, e iso leíase cunha grapa e xa está. O sea, mira, en moitas ocasións, mesmo, por exemplo, cando estuveches na subdirección xeral do libro, falaches da necesidade da Biblioteca Nacional Galega, non? Isto é unha idea na que insistiches moitas veces, non? E esa Biblioteca Nacional debía poñer as obras grandes, as clásicos da literatura universal e os clásicos da ciencia, porque moitas veces falamos únicamente de literatura e tamén hai unha eiva quizá incluso máis grande que na literatura pois nos textos científicos, non? Ou filosóficos, pero nos científicos tamén. Xa que as editoriais non podían afrontar esta posibilidade, como se nos está acabando o tempo e nos queda moitísimas cousas que preguntar, vivir.com intenta ser o sustituto desa Biblioteca Nacional, salvando as distancias, porque evidentemente vivir.com é unha iniciativa de un grupo de personas a título individual e o que tú propoñías era unha iniciativa da Xunta de Galicia, non? No. E despois unha última pregunta xa para rematar. Sabemos que tedes outra iniciativa que é o premio de traducción Plácido Castro. Contanos un pouquiño estas dúas cousas e o tempo se nos está vindo encima. Pois empezo polo final. Nos para potenciar vivir, o sea, para que os traductores fagan traducións, imos dar un premio
que leva o nome de Plácido Castro porque foi un dos primeiros, dos pioneiros na traducción en Galicia, e entón está destinado ese premio nada máis que para aqueles traductores que meten